escritos, pero ningún deles foi publicado en vida do monxe. Hoxe, si temo a oportunidade de consultalos en libros como este, que editou non hai moito o Consello da Cultura Galega. Pero, por desgraza, o caso de Sarmento foi unha excepción. Tería que pasar case un século para que aparecese unha figura tan destacada nas letras galegas. Imaginan quen? A imprenta de Juan Compañel era unha das máis importantes de Vigo. Alí editábase o xornal La Oliva, un periódico de ideais liberais e rexionalistas. Pero no ano 1863 a imprenta traballaba na edición dun libro do que ninguén daquela imaginaba a trascendencia que ia ter. Era un libro de poemas, escrito en galego e por unha muller. Esas dúas últimas características dotaban de excepcionalidade este traballo. Nesta placa da Rúa Real de Vigo, lembrase que aquí estaban situados os antigos obradoiros tipográficos de Xoán Compañel, e que de aquí, no 1863, saía o primeiro libro contemporáneo escrito por completo en galego. A primeira edición de Cantares Galegos, esta que teño na man, tivo unha repercusión e un éxito significativo, pro que daquela eran os éxitos literarios. Pero, como foi posible este fito que trouxe un renacer literario para o noso idioma? Para sabelo, antes de falar de Rosalía, temos que falar do seu home, Manuel Murguía. Este home que se incorpora á tertulia do café é Manuel Murguía, historiador, xornalista e escritor. Murguía formaba parte dunha minoría de intelectuais afins ás ideas políticas que preconizaban un Estado federal. Están influídos por un movemento de reivindicacións das identidades nacionais que está a correr por toda Europa desde principios do século XIX. En esa reivindicación das identidades, a lingua é un factor esencial. Esa minoría ilustrada da que forma parte Murguía levanta a súa voz para denunciar o abandono e a ignorancia da peculiar realidade de Galicia por parte do goberno de Madrid. Esa mesma minoría protagonizará o rexurdimento cultural e literario que Rosalía de Castro inaugura cos seus cantares e que continuará coas obras de Eduardo Pondal e Curros Enríquez. En cafés como estes reunías estes intelectuais concienciados cos problemas do país e coa lingua. Nos cafés das cidades debías escoitar galego, pero seguramente xa tamén castelán, como a hoxe. Sí, café. Grazas. De nada. E aquí atopámonos de novo con un paradoxo, porque o rexurdimento cultural vai vir acompañado dun retroceso no uso oral da lingua. É dicir, xorden escritores e obras en galego, en un momento doce da nosa lingua. Pero ao mesmo tempo, o galego vai perder falantes, sobre todo nas cidades. O que vai facer que o impacto do rexurdimento se dilúa. Recapitulemos. Sabemos xa que Murguía, o home de Rosalía, era un intelectual que xunto a outros como a él, alzou a voz contra a discriminación que o galego estaba sufrindo. E tamén que o galego seguía a ser o idioma maioritario, aínda que estaba a perder falantes a favor do castelán nas cidades. De acordo, témolo contexto. Pero, de onde saíu Cantares Galegos? Como chove, miudiño, como miudiño chove. Como chove, miudiño, pola banda de Laíño, pola banda del Estrobe. Como a triste branca nube truba o sol que inquieto aluma. Con estes versos comeza unha das poesías máis coñecidas de Cantares, supónse que escrita por Rosalía nas Torres da Ermida, en Lestrobe, desde onde podía contemplar a paisaxe que describe. Esa cantiga era moi popular no Val de Padrón. A escritora inspirouse en ditos, nos refráns, na tradición oral para compoñelo as súas poesías. En case todos os poemas o punto de partida é un cantar. Hai quen di que o rap é hoxe en día a forma de expresión máis popular da música e do verso, a que está máis en contacto coa fala da rúa. As similitudes entre o rap e a regueifa son evidentes. Pois na Coruña estas ornes, meu querido compañeiro, exigindo co este tema de tacaños é lo primeiro. Di tacaño non me fales, polo que che vou contare. Que carallo chei dar, Luís, que carallo chei de dare.
Se cadra, podemos dicir que o intento que fan os regueifeiros de trasladar a súa música, a fala popular e o folclore da súa zona, ten semellanzas co que fixo Rosalía hai máis dun século cando compuxo Cantares Gallegos. Colleu como materia prima o falar dos seus paisanos e converteuno en poesía. A isto hai que engadir que cando Rosalía compuxo Cantares, unha serie de poetas estaban a experimentar en España con formas populares do folclore. Rosalía, no mesmo prólogo de Cantares, confesa inspirarse nun modelo que segue esa tendencia, El libro de los Cantares, de Antonio Trueba. Pero Rosalía non escribiu Cantares Gallegos seguindo só unha moda ou unha tendencia literaria. Fixo como unha reivindicación da lingua, da xente e dos problemas do propio país. Todo redunda nunha intensa afirmación que fixo sobre Galicia. Pobre Galicia, non debes chamarte nunca española, que España de ti se olvida cando eres ai tan hermosa. Está claro que Rosalía é unha figura clave da historia da nosa lingua e literatura, pero por que se escolleu precisamente o 17 de maio para conmemorar o Día das Letras Galegas? E que ten que ver esta data con Cantares Gallegos? O lóxico sería pensar que esa é a data da súa publicación, pero non é así. En realidade, ignórase a data exacta de publicación de Cantares Gallegos, pero propúxose o 17 de maio por ser ese o día no que Rosalía lle dedicou esta obra á escritora e poeta Fernán Caballero. Señora, por ser mujer y autora de unas novelas hacia las cuales siento la más profunda simpatía, dedico a usted este pequeño libro. Sirva a él para demostrar a la autora de La Gaviota y de Clemencia el grande aprecio que le profeso, entre otras cosas, por haberse apartado algún tanto en las cortas páginas en que se ocupó de Galicia, de las vulgares preocupaciones con que se pretende manchar mi país. O máis curioso é que o 17 de maio é tamén a data do nacemento de Manuel Murguía, co que é de supoñer que Rosalía estaría encantada coa elección dese día. A pesar do éxito de Cantares Gallegos e dos esforzos de Murguía e dos seus compañeros de xeración, as reivindicacións de Rosalía tardarían uns anos en articularse políticamente. As Irmandades da Fala xogarían un papel esencial no uso do galego como lingua do discurso político, e ese uso acadaría a súa expresión máis xenuína nos discursos de Castelao. A primeira vez que o galego se proclamaba como idioma cooficial do noso país foi no Estatuto Plebiscitado en 1936. Era o resultado dunha intensa loita dos galeguistas encabezados por Castelao. Este estatuto de 1936 que teño na man abriu o camiño para a instauración do noso idioma na vida administrativa e no ensino. A Guerra Civil e o franquismo cortaron de raíz toda a posibilidade de que o galego se normalizase como lingua propia do país. Veu unha longa noite de pedra da que comezamos a sair coa chegada da democracia, coa Constitución e co novo Estatuto de Autonomía de 1981. O galego ten hoxe o rango legal de lingua propia e oficial de Galicia, o mesmo co castelán. Neste capítulo quixemos facer un percorrido pola historia da nosa lingua. Na Idade Media foi a lingua dos reis e dos nobres galegos. Grazas ao pobo, sobreviviu aos séculos escuros e puido ser rescatada polos poetas e reivindicada como o principal sinal de identidade do noso país. Hoxe é a lingua oficial de Galicia e ninguén pode ser perseguido polo seu uso, aínda que non volveu ser unha lingua normalizada porque non a usa toda a sociedade para calquera acto. Escoítase na televisión, no parlamento, apréndese nas aulas, pero cada vez escoítase menos nos patios dos colexios e nas rúas das cidades. O futuro dos galegos non sabemos en que lingua se vai escribir, pero é unha responsabilidade de todos non perder os sons das nosas voces. ¡Hola! ¿Qué estáis haciendo? Grabando.